boa noite, somos a Televisión Pública Local de As Pontes e a esta hora sintonizas o noso espazo informativo diario. Benvidos e benvidas a un tempo de información local no que comezaremos falando do concurso de transición xusta. O Ministerio de Transición Ecolóxica iniciou onte a tramitación do concurso de transición xusta do nó de Maciñeira de 400 kW ao beiro do peche da central térmica das Pontes. Deste xeito, o proceso inicia a fase de consulta pública previa, tras a cal se elaborarán as correspondentes bases reguladoras e que permitirán designar que proxectos de xeración renovable e almacenamento eléctrico poden acceder a esta adxudicación. Tal e como se adiantou o Miteco, primaránse aquelas propostas que minimicen o impacto ambiental e maximicen a actividade económica e o emprego nas zonas afectadas polo peche da central das Pontes. Iso sí, tamén se vai ter en conta outro tipo de aspectos, como a creación de postos de traballo, especialmente para antigos traballadores da eléctrica e mulleres, o impulso de programas formativos para os veciños dos concellos afectados, o desenvolvemento de comunidades enerxéticas e de autoconsumo, as inversións na cadea de valor da provincia ou o respaldo a proxectos industriais, sociais ou agrarios. Este xa é o segundo concurso que pon en marcha o Miteco na provincia tras o de Meirama e que o pasado mes daba a coñecer a súa proposta de resolución provisional dun nó de 408 megawatts de capacidade a Coventinas Renovables para a construción dunha central hidroeléctrica de bombeo cunha inversión de 250 millóns de euros. Avantan as obras da Estación Náutica do Lago. A intención é ter xa para este verán a primeira fase dun ambicioso proxecto que logo terá unha segunda xa cun edificio anexo. A futura Estación Náutica do Lago das Pontes está a avanzar a moi bo ritmo e que a finais de marzo botaba a andar a primeira fase dunhas instalacións nas que se van investir 340.536 euros o abeiro dos fondos europeos Next Generation. O proxecto ten como obxectivo crear unha infraestructura que permita que o Lago Pontes se convirta nun dos referentes do turismo activo e sostible no norte da provincia. En esta primeira fase, o que se está a facer é acondicionar o terreo coa execución dunha esplanada sobre a que se sentará a estación, así como a habilitación dos accesos á lámina de auga. Este espazo, con máis de 3.800 metros cadrados, permitirá facilitar a práctica de actividades náuticas e deportivas en condicións óptimas de seguridade e accesibilidade, o contar cunha zona de escaleiras e bancadas para o acceso de embarcacións de remo, como kayaks, así como cunha rampla de ata 14 metros de ancho destinada a embarcacións de vela lixeira e lanchas neumáticas de apoio. As obras incluen tamén a construcción de muros para garantir a estabilidade do terreo, unha área de 50 metros cadrados para a limpeza e desinfección de embarcacións e a instalación de elementos de seguridade como barandas e sinalización vertical. O proxecto completarase coa dotación de servizos básicos e iluminación pública e está previsto que o vindeiro mes de maio rematen estes primeiros traballos. Xa nunha segunda fase, o que se vai construir será o propio edificio da Estación Náutica. Volve Espazo Familia, damos conta da cita da semana que ven. O programa Espazo en Familia retomará o luns da vindeira semana as súas charlas abertas e vai ser damando unha sesión dedicada aos cuidados dos máis pequenos. De feito, o título da convocatoria é Cuidado Infantil e Saúde Comunitaria no entorno educativo e o obxectivo é abordar os cuidados xerais que precisa un neno de curta idade. Dende como tallar a febre ou o que pode significar ata os virus máis comuns na infancia, cuidados para previr diferentes infeccións e as consultas que con máis frecuencia protagonizan a visita ao pediatra. A actividade, que novamente vai estar organizada polo Departamento de Benestar Social, vai se desenvolver en horario de mañá de 10:30 a 12:30 na aula polivalente da Casa do Peso e será de participación libre. Iso sí, previa inscripción no Departamento de Servizos Sociais ou mediante o código QR que podemos atopar nas redes sociais do Concello das Pontes. Onte entregamos os premios do concurso de Marca Páxinas nunha xornada moi intensa na biblioteca na que tamén tivemos música. A Biblioteca Municipal Ribera Rouco volvía onte a celebrar por todo o alto o Día Internacional do Libro e damando un xa clásico destas datas, o concurso de Marca Páxinas. O certame, que celebrou a súa cuarta edición, volvía a rexistrar moi bons resultados de participación con preto de 80 propostas, entre as que o xurado tivo que escoller os mellores debuxos de cada categoría. De feito, en Educación Infantil, a mellor proposta foi a de Renata Miranda. O gañador na modalidade de primeiro e segundo de primaria foi Uriel Paderne. Entre os debuxos presentados por estudantes de terceiro e cuarto de primaria, o xurado decantouse pola proposta de Nora Romero Cendán, aínda que tamén quixeron destacar como finalista o debuxo de Ander Pudriños. Tamén na categoría de quinto e sexto de primaria houbo dobre premio con Roy Felgueiras como gañador, mentras que o deseño de Xulia do Pico foi escollido como finalista. A bibliotecaria Anabel Alonso, xunto coa Dil de Cultura Lorena Tenreiro, foron as encargadas de entregar os premios nunha xornada na que tamén se apostou pola música e os contos da man das aventuras de Jaycee e Bluesy, un espectáculo protagonizado pola cantante Pati Lesta e o músico Cristian Leguiero e que amenizaron a xornada. Sempre ten unha constancia, vale? Así que eu que lle dar o carácter o pulso, mancheimos guantes de rojo
vamos a cantar esta canción que sabedes todos para aprender o que é o ritmo e o pulso musical. Se eu digo, vos acompañademes, vale? O galo canta, a galiña máis alto, polos pitiños que durmen. Rápido, o galo, a galiña, polos pitiños que durmen fora. Pero o ritmo pode ser máis rápido. Coitamos primeiro, veña. Moi ben. O galo, a galiña, polos pitiños que dormen fora. Alto, o galo, a galiña, polos pitiños que dormen fora. Pero incluso pode ser máis rápido. Escoitamos? O galo, a galiña, polos pitiños que durmen. O galo, a galiña, polos pitiños que durmen fora. Pero incluso, ¡puede ir más rápido! ¡Miau! O galo canta, galiña chora, polos pitiños que durmen fora. O galo, galiña, polos pitiños que durmen fora. No aguanta más. ¡Miau, miau, miau, miau! Xa. Xa. Pero tamén pode ser lento. Sí? Ou sí? Escoitamos. O galo, a galiña, polos pitiños que durmen fora. Pero incluso pode ser máis lento. O galo, a galiña, polos pitiños que durmen. Incluso pode ser máis lento. A ver. O galo canta, a galiña chora, polos pitiños. Para todos os que non puideron asistir a esta cita, pero que desexen disfrutar igualmente das distintas propostas pictóricas que se presentaban a concurso, saiban que todos os marcapáxinas deste certame forma parte dunha exposición que podemos visitar na biblioteca estes días. En nova oferta musical para a fin de semana temos un concerto de Iván Carballal. A música tamén é unha moi boa proposta para desfrutar do tempo de ocio e dende a Escola da Banda Cultural e Recreativa están a organizar un interesante concerto co que desfrutar da mañá do sábado. O protagonista será un dos mestres da propia escola e tamén integrante da banda, Iván Carballal, e que se subirá ao escenario da Casa do Peso co seu bombardino para ofrecer un recital de entrada gratuita. O bombardinista estará acompañado do director e pianista do Conservatorio de Música, José Manuel Campello, nun concerto que está programado para as 12 da mañá. En nada volve o Día da Danza e nada volve a danza á rúa. Así o celebramos en As Pontes. As Pontes volverá a sair á rúa a vindeira semana para festexar o Día da Danza que se conmemora cada 29 de abril. Xa pasado ano a Praza da América servía de escenario para diferentes actividades impulsadas dende as escolas de baile moderno, danza clásica e baile tradicional. E novamente este ano, veciños e veciñas poderán desfrutar do bo facer de pontes e pontesas de todas as idades da man de 2 xornadas nas que o baile en todos os seus estilos tomará a rúa. O igual que acontecía o pasado ano, a Praza da América acollerá o vindeiro luns unha xornada de clases ao aire libre das escolas de danza clásica e baile moderno infantil entre as 5 e as 8 da tarde e que permitirán aos que se pasen por este espazo coñecer como se traballa en cada unha das sesións que imparten Jaime Pablo Díaz e Carmen Bo. E xa o xoves día 30, de 6:30 a 7:30 da tarde, e tamén na Praza da América, teremos unha demostración dos diferentes grupos de baile galego que interpretarán varias muiñeiras e xotas baixo a dirección da mestra Zaira Regueira. Pecha o Teatro Amador deste ano, desta vez venos un grupo dende a provincia pontevedresa traéndonos unha obra
clara, concisa, dura e necesaria. A Concellería de Cultura despedirá mañá a quinta edición do ciclo Teatro Amador Concello das Pontes. Será da man da cuarta proposta que integrou o cartel deste ano, deseñado polo departamento que dirixe Luna Tenreiro e o grupo local que máis ten teatro e que chega, neste caso, dende Nigrán. Trátase da montaxe O que calamos, da formación de Nigrantes Comediantes. Un texto para público de 16 anos en diante e no que se aborda cunha perspectiva crítica e emotiva todo aquilo que moitas veces queda sen dicir nas relacións persoais e sociais. Baixo a dirección de María Breis e Ferran Botiful, o público pontés poderá desfrutar dunha serie de textos coa muller, os seus dramas, problemas e comedias como protagonista, e escrito, neste caso, por dramaturgas dende unha perspectiva cargada de ironía e humor, pero que tamén recolle a súa fragilidade emocional. De Nigrantes Comediantes arrincarán representación ás 8 do Serán e as localidades xa se poden descargar gratuitamente dende a web aspontes.sacatoentrada.es ou ben o mesmo día da función, media hora antes do seu inicio, na billeteira do propio Auditorio Municipal Aloi. E fin de semana, por tanto, tamén temos cine. Hai que anunciar xa as películas que teremos, como sempre, para adultos e para os máis miúdos da casa. O cine tamén pode ser unha atractiva proposta para desfrutar da fin de semana, porque novamente imos ter a opción de contar con dúas interesantes películas na sala de proxeccións da Casa do Peso e que son un plan fantástico para pasar o noso tempo de ocio. Así, para a sesión adulta, teremos Incontrolable, unha comedia dramática dirixida polo británico Kirk Jones e protagonizada por Robert Aramayo, na que dá vida a unha persoa real, que neste caso é John Davison, e que é un rapaz con síndrome de Tourette e que loitou toda a súa vida por dar visibilidade a esta doenza. Incontrolable recolle esa viaxe vital dende que con 15 anos Davison é consciente do que lle acontece ata a súa etapa como adulto e como afrontou esta situación tanto na escola como xa no traballo. ¡Johnny D! Se llama síndrome de Tourette. Digo cosas que no debería. ¿Y ahora qué? ¿Quieres pasar y comer algo, John? ¡Vete a tomar por culo! Pues encantado de conocerte. Perdón. Tommy, este es John. Quiere hablar contigo sobre el puesto vacante. Voy a explicarte lo que hago. Me la agarras con la mano. Madre mía. ¿Sabes preparar un té decente? ¡La leche es semen! ¿Te molestan los tics y los insultos? ¿Qué tics? ¿Qué insultos? No creo que el Tourette sea el problema. El problema es que no sabemos nada del Tourette. Edúcalos. Siempre has dicho que tenía que ayudar a la gente como yo. Tengo síndrome de Tourette y por eso tengo tics. ¡Que te den! Incontrolable proxectarase mañá ás 7:30 da noite e o domingo dende as 10 da noite. E xa para os máis pequenos regresa Mario Bros, tralo éxito da pasada fin de semana, porque o Departamento de Cultura optou por ofrecer 2 novos pases de Super Mario Galaxy. Así, tanto mañá como domingo ás 5 da tarde, poderemos volver a desfrutar dunha nova aventura dos fontaneiros máis famosos dos videoxogos e que terán que volver a axudar a Princesa Peach para salvar a galaxia de Browsito e de Browser. ¡Tenemos que evacuar a todo el mundo! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Mamma mía! ¡Exijo que liberéis a mi padre! Por encima de mi cadáver. Como quieras. ¡Vuestro rey ha retornado! ¡Sí! ¡Larga vida al rey! ¡El nombre de Bowser será temido de nuevo! ¡Ay, no! Por favor, calma, calma. Toad, prepara el equipaje. ¡Vámonos! ¡Let's go! ¡Oh, princesa! ¡Os vais a arrepentir!
Como sempre, as localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou na mesma billeteira da Casa do Peso de Nantes de cada proxección. E queda repasar tamén a axenda deportiva desta fin de semana que arranca hoxe mesmo con citas de aquí á última hora xa da tarde o domingo. O Clube Deportivo As Pontes xoga este domingo nos seus últimos encontros en Primeira Autonómica, será na Coruña 6 da tarde ante o Sporting no Campo da Torre. Pola contra, as rapazas enfrontanse no Poboado domingo ás 5 o Orzán e en xuvenis tan só temos encontro dos B, que mañá reciben ás 4 da tarde o Narón. En cadetes, os B xogaban esta tarde co Racing San Pedro e os A farán o pasado mañá ás 11 mediante o Cariño. En infantil, o conxunto feminino viaxa mañá ás 6:30 a C. Xa en Alevíns, os B adiantaban esta tarde o seu enfrontamento co Irmandiños e os A mídense mañá ao Racing no Poboado dende as 10:30. E xa en fútbol 11 temos visita o domingo ás 12:15 o San Tirso. En Benxamíns, hoxe xogaban os B ante o Numancia e os A visitan mañá o Club de Campo a 1:20. Tamén para mañá temos dobre encontro dos prebenxamíns. Os A reciben ao Caranza ás 12:25 e os B xogan en Valdoviño ás 12:15. Canto aos veteráns, derbi por todo o alto co Racing de Ferrol mañá ás 6:30 no Poboado. En fútbol sala, o Esteo visita o River Zamora coa briga de gañar e agardar resultados favorables para aferrarse as posibilidades de meterse en playoff. O encontro será mañá ás 6:30 no pabillón Manuel Camba. Pola súa parte, o equipo senior masculino do Lago Sport visita mañá ás 4:30 o Xarío e o domingo as rapazas desplazanse a Castro ás 4 da tarde. En cadetes, o equipo feminino recibe mañá ás 5:30 o Ribeira e o masculino B xoga ante o Parrulo B ás 8. En categoría infantil, o feminino xoga en Lugo co Ribeira o domingo ás 12:30. En Alevíns, o equipo feminino xoga tamén en Lugo co Ribeira o domingo neste caso ás 11 e o masculino B recibe mañá na Fraga dende as 4:15 o Parrulo. Tamén mañá ante o Parrulo xogan os benxamíns A dende as 7, na mentres que os prebenxamíns teñen encontro o domingo ás 5:30 na casa ante o Narón. Ademais, os benxamíns teñen partido do Campeonato Galego o domingo en Santiago ás 10 ante o Alto do Vento. Xa en baloncesto, esta tarde disputábase o encontro dos infantís co Pontumio e para mañá queda ás 12 o choque entre o equipo de preminibásquet mixto e o Narón. E o domingo, dobre encontro en Ferrol co Tirso de Molina, ás 10 co equipo infantil feminino e ás 12 co minibásquet mixto. E rematamos con hockey a patins coa segunda edición do torneo de escolas do Clube de Hockey As Pontes e que se vai desenvolver de 11 da mañá ás 2 da tarde, mañá nas instalacións do Polideportivo da Madalena. Ademais do clube local, contarase coa participación do Hockey Narón e o Hockey Club Oroso. A entrada será libre. Foi todo por hoxe, como é venres foi tamén todo por esta semana, xa que logo temos que desexarvos, así queremos facelo, unha feliz fin de semana, agradecervos a atención prestada ao longo desta semana e convidarvos a que volvades a que ven. Estaremos aquí a partir do luns cada noite coa información local. Grazas, boa noite e bo descanso.